A FAOR, a Asociación de Familiares de Enfermos de Alzhéimer de Ourense, instalou hoxe no Carballiño, no día de feira, unha mesa informativa con motivo da celebración do mes do Alzhéimer. Este mes de setembro que xa remata celébrase o Mes Mundial do Alzhéimer, unha data que axuda a chegar e sensibilizar a sociedade sobre esta enfermidade que se considera unha das epidemias deste século. Este ano, a Asociación de Familiares de Enfermos de Alzhéimer de Ourense, a FAOR, quixo facer fincapé na importancia da prevención e o diagnóstico precoz para proporcionar aos pacientes calidade de vida. Hoxe estiveron no Carballiño explicando a súa labor e difundindo información entre a veciñanza. É que como este mes dedicamos ao Día Mundial do Alzhéimer todo o mes, pois hoxe tocounos estar no Carballiño, pois para seguir dando a conocer todo o que se traballa e dar conta da nova asociación que hai en Ourense. Pero iso non quita que aquí no Carballiño haxa talleres tamén dados por os nosos profesionales pa a xente de aquí que non se pode desplazar ou que ten pouca mobilidade pa facelo, non? Si los que saben de qué va la enfermedad se acercan con gusto, incluso dan algún donativo para la asociación, así que bien. Y todo lo que tengamos que hacer hay que insistir, no nos importa que alguien nos diga que no, si otro nos dice que sí y se gana ese enfermo para que esté lo mejor atendido posible. Esta entidade desenvolve en colaboración co Departamento de Benestar Social do Carballiño talleres sobre estimulación e prevención do deterioro cognitivo. A actividade ten unha gran acollida veciñal e desenvólvese os martes e xoves pola mañá nas instalacións de Bo Día Familia. Para obter máis información poden poñerse en contacto co Departamento de Servizos Sociais do Concello. Por moitos anos colaborando con a FAOR, estanse facendo talleres, como dixo Mariló, alí no Bo Día Familia, temos sobre 25 persoas, normalmente acuden cando están no proceso inicial da enfermedade, entonces pois hai bastante xente interesada. Ahora coa pandemia pois como que estuvo un pouco máis parado, pero bueno, estamos moi contentos con a FAOR, que se preocupan moitísimo por a xente con esta problemática. A traballadora social de AFAOR explicounos máis polo miúdo o traballo que se realiza nestes talleres. Bueno, pues en los talleres son talleres de hora y media en los que hacemos grupos según el nivel cognitivo de los usuarios, y en ellos pues hacemos diferentes actividades, hacemos ejercicios orales, hacemos ejercicios escritos y trabajamos las áreas superiores del cerebro. Como decía Guadalupe, tenemos personas con deterioro cognitivo leve, pero también tenemos personas sanas que lo que quieren es ejercitar la memoria como parte de un envejecimiento saludable. Entonces, pues es una mezcla muy bonita tener grupos tan heterogéneos, ¿no? Porque se alimentan unos de los otros y funcionan muy bien. Pueden llamar tanto a servicios sociales como a la asociación, ponerse en contacto con nosotros y nosotros les informamos, porque ahora además con las medidas, las restricciones del COVID, pues tenemos que organizar los grupos, entonces es mejor que primero se pongan en contacto con nosotros para que sepan y les informemos cómo funcionan los talleres.